compañeiro, de o trazado do AVE, se está facendo mal, porque se está facendo como casi sempre de espaldas aos galegos. Se está facendo desde Madrid e sin oír as necesidades do galego. Volve a caer o compañeiro na demagogia dicindo que o ferrocarril é o medio de transporte da clase traballadora do obreiro. O ferrocarril, cando está ben vertebrado, cando funciona ben, é o medio de transporte da maioría. Non? O que non pode ser en Galicia, porque leva máis tempo ir de Vigo a Ribadeo en ferrocarril que ir de Barcelona a Sevilla. Eso que non podemos permitir. Eso, a culpa a ten o modelo de xestión, a falta de competencias autonómicas e a falta de orzamentos autonómicos para facer as nosas infraestructuras. Eu volvo a repetir, onde está a solidaridade do Estado español con Galicia? Non? O ferrocarril é un medio de comunicación fundamental, tanto para o desenvolvemento social como para o desenvolvemento industrial e económico. Evidentemente en Galicia non hai un ferrocarril. Eu estou seguro que desde Madrid non o van poñer. Entonces, por eso demandamos máis autonomía, por eso demandamos máis poder, por eso demandamos máis capacidade e demandamos que o pobo galego sexa oído, o rural e o urbán, os traballadores e os empresarios, todos, e nós somos esa voz, a voz do pobo galego. José Anido. Para nós hai algo evidente, que máis autonomía non é mellor goberno, para nada. Cando nos falamos de máis, menos competencias, non o facemos dende un punto de vista identitario, como se fai noutros casos ou noutros debates, é dicir, non nos podemos decir, digamos nunha bandeira e decimos, non, todo para aquí ou todo para lá, non. Nós o que pedimos é simplemente montemos unha mesa e digamos, competencia A, sexa cal sexa, como beneficia máis os cidadáns, estando no Estado, estando en Europa, estando na autonomía, estando nos municipios. E a partir de aí, fagamos unha distribución, como por certo fixose en Alemania, sen ningún problema, e houve competencias que pasaron aos Länder e houve competencias que voltaron aos seus Estado. Nos creemos, como partido, por exemplo, que a nivel educativo e a nivel sanitario, pois, esas competencias ten que voltar ao Estado. Pensemos que 17 calendarios de vacinación distintos en toda España é algo totalmente absurdo. Por outra parte, coincidimos plenamente coa necesidade de reforzar os trens de cercanías. Parece que non, pero sí, estamos de acordo. Para nós, o tren é un elemento vertebrador. Así o levamos o programa como algo fundamental. Pero, sen embargo, seguimos dicindo que eso, máis autonomía non é mellor goberno de ninguna maneira. Pensemos que o gran problema que tivo, un dos grandes problemas que tivo esta comunidade autónoma foi o caciquismo. E o caciquismo deuse, no caso de diputacións, con Baltares e Cacharros, por exemplo. É dicir, casos por todos coñecidos. Non, é algo fundamental, bueno. É dicir, que a todos interesamos e damos poder a estes grupos, de repente se orden os caciques. Para nós defender a liberdade e a igualdade dos cidadáns en toda España, eso é defender os intereses dos cidadáns. O que pasa é que, claro, os caciques, dentro do que o catequismo é nefasto, mellor que o catequismo quede en Galicia, que o catequismo vaya para Madrid. Eu non quero caciques, nin caciques nin clientes, quero unha política participativa. E para iso, é dicir, hai que presentar un modelo de estatuto, é certo, pero un modelo de estatuto de Galicia, Esquerda Unido presentou no Parlamento. Nos temos un modelo de estatuto onde se definen novos dereitos, onde se definen novas competencias e onde se define, pois, falando do plan que falábamos do ferrocarril como artellador do territorio. O que dicías, é dicir, para todas as clases é certo, pero non esquezamos, o AVE é un medio de transporte caro, elitista, vale o billete máis de 100 euros. E o tren de cercanías non cumpre, dicir, non ten a perspectiva de, digamos, deseñar, son o mellor 30, 40, 50 kilómetros, e o que falta aquí precisamente é un ente ferroviario galego que controle a xestión do tren de cercanías. E iso hai que definirlo no Estatuto de Galicia, no novo Estatuto de Galicia. Esquerda Unido ten ese estatuto, ten a súa idea de nación. É dicir, a nación galega está integrada nun Estado plurinacional. É dicir, desde logo, o que non vou compartir é xa lle chamo fobia, a fobia á cultura de Galicia, á lingua galega e os símbolos identitarios galegos que ten o PID. A mí seméllame que xa no discurso de educación que tivéramos, no debate de educación que tivéramos ocasión de debatir, pois que hai como unha xenreira e tal, é dicir, non nos inventemos problemas onde non existen. Aquí, a lingua galega non está en perigo. Aquí o que existe é unha lingua galega que non ten canles de lecer, que non ten cadeas de televisión, pois máis que nada. A radio... Esta sí, pero digo, radio, televisión, xornais,
películas subtituladas en galego ou películas directamente emitidas en galego. É dicir, todo o lecer que nos rodea, que nos envolve, está en castelán. É dicir, non estamos a favor dun bilingüismo, é certo, pero non podemos dicir agora mesmo que o galego, que o castelán está en perigo e que o galego é a lingua predominante. Iso non é responder á realidade. A ver, que sabe moitos nomes tamén interesantes. Sei que quere responder aos dous, José López Balado, porque creo que falaba antes de algo que quería responder, e logo José Nido xa co tema da lingua e da cultura. Adiante. Sí, no, evidentemente que sobre o tema que é moi interesante do bilingüismo, non somos Terra Galega, somos un partido galeguista. Nós estamos a favor do bilingüismo, pero do bilingüismo no senso de que haiba a opción real de que cada un poda falar en castelán ou en galego. Non se trata nin de discriminar os castelán falantes, nin os galego falantes tampouco. O que falaba o compañeiro do lecer, das películas, é dicir, eu teño que ter un mínimo, pois se nunha multisala, multicines, hai 14 películas, que menos que caiba 4 ou 5 en galego, segundo a demanda, non? Pero que eu teña a opción de elexir ver a película en galego, ou de elexir estudiar en galego. Ahora, que me traten de impoñer, eso nunca estaremos de acordo. É dicir, o galego nos pensamos que nesto se parece un pouco o amor, non? Se pola forza non se pode impoñer, pola forza tampouco o vai a poder arrancar ninguén. Entonces, creemos nas políticas de fomentar o galego como unha seña identitaria, como parte da nosa cultura, da nosa historia, da nosa tradición, e todas esas políticas estamos de acordo. As políticas de imposición con ninguna. Porque Pois en parte teño que estar de acordo, mellor onde non estamos de acordo é que a plasmación práctica desa non imposición, desa liberdade de elección. Pero nós como principio fundamental o que defendemos é esa liberdade de elección. Pero para nós o problema non é que o castelán este en perigo, para nada. Absolutamente para nada. Nem tampouco o galego, para nada, absolutamente para nada. Para nós o problema é de dereitos persoais. O problema é que a ti como persoa deixenche elixir en que lengua queres educar os teus fillos, en que lengua queres dirixirte á administración, que a administración te conteste. Para non ese é o problema. O problema é de liberdades persoais, non de que unha lengua este en perigo, non, porque as lenguas e os territorios non teñen dereitos. Os dereitos son das persoas. E, por exemplo, hai un dato, existe, a día de hoxe, estamos case na súa casa, por así decirlo, un diario en galego, ahora mesmo non sei se existe algún outro, bueno, que é o Galicia hoxe. Do grupo Correo Gallego. Claro, o problema é canta, efectivamente. A miña pregunta é, cal é o seu audiencia hoxe? Canta xente demanda ese diario? Que será moita, oye, o Gallá fose Non, pero isto vai para o seguinte, para nós. Ten que ver con cantidades. Ten que ver o seguinte. Remata José Nido e logo xa. O que quero dicir é o seguinte. Evidentemente ten que haber eso para responder en unha demanda social, porque ten que habelo, pero para nós, a nivel privado, me refiro, a nivel de medios de comunicación, a nivel de lecer e demais, eso ten que depender da propia demanda social. Se a sociedade demanda, haberaos, como por exemplo, porque vos actuades desde un punto de vista empresarial, casi. É dicir, un cliente demanda un produto, ten que ser a sociedade, como ben dixo, Terra Galega, ten que ser a sociedade. A demanda se crea. Non paren a vez, por favor, a ver, remata José Nido. Ten que ser a demanda. Por exemplo, para min é algo maravilloso que cada vez máis haxa máis traducións en galego, por exemplo, de novelas actuais, para que cando vayamos á librería poidamos elixir libremente, pois se quero comprar a última novela, pois estou pensando, Ken Follett, en galego ou en castelán ou en inglés. É dicir, para mí eso é maravilloso. Outro día pasaba pois por unha tenda e vin a Conxura dos Necios traducida. O sea, unha maravilla. Leva tempo. Non, pero bueno, unha edición creo que non va por a editorial que é, pero bueno. A ver, vamos ao debate, porque senón se nos Non, pero me refiro que para min ten que ser a sociedade a que demande eso. El vais a aportar. O Estado ten que ser neutral, pero nos pedimos esa separación absoluta entre entidade e Estado. A ver, se me permites, José López Balado, logo Xavier Ron. De acordo. Evidentemente, as demandas, todos sabemos, se crean, é dicir, como casi todas as necesidades que temos hoxe en día son necesidades creadas, desde as políticas de goberno e de promoción lingüística, etc. Eu penso que fai falta crear esa demanda, que hai que subvencionar os medios que se expresan en galego e que hai que levantar unha onda para que promocionar a nosa cultura, a nosa historia, a nosa seña identitaria e a nosa tradición. Non hai que ser neste senso somente empresarialista ou resultadista, porque entonces un idioma como o galego, de que eu penso todos os que somos galegos nos sentimos orgullosos, acabaría por desaparecer. É dicir, hai que promover o galego, non impoñer, é moi diferente, pero sí promovelo. Promover os medios en galego, as televisións en galego, as películas en galego, independentemente dos beneficios ou non empresariales. A larga, se se fai esta promoción, a larga ando ter beneficios. Pero hai que crear esta necesidade, como se creou en Cataluña ou no País Vasco. Totalmente concordo co compañero de Tega, dicir,
O que hoxe en día asistimos, e todas as enquisas sociolóxicas o din, é que o galego, é dicir, está sendo, digamos, unha lingua de uso litúrxico. É dicir, que significa?